falando do final da xira de Amor ou Barbarie, que pechastes na Capitol, que eu entendo que para un grupo como a vos chegar ali, encher a Capitol, é moi heavy. Sí, tío. Eu creo que somos un grupo que tivo moito eso de Castelao do país dos ananos, sabes? De sempre facernos de menos. Inda que ibas e a peña cantaba as túas movidas, facernos sempre como de menos a nos mesmos, sabes? E o da Capitol, cando foi que dixo Lora que dixera chicos, vais a ter la despedida en Capitol. Pa, tío, estás colgado. Sí, en Capitol. E nos, e cando había soldado 2 meses antes, foi como... Wow, incredible. Como vivistes ese día? Eu moi feliz, tío. Moi feliz, tío. Moi feliz. Aparte, mola moito máis para ti como artista, unha despedida de xira que unha presenta. Porque o tes todo xa automatizado, tío, a un nivel épico, sabes? Xa tes que estar moi mal para que iso non saia guai, tío. Foi increíble, eu non sei vos. Sí, é que super especial, tío. O sea, sobre todo, máis que o concerto, nós ao final somos moitísima peña ao redor que somos amigos, non hai chorradas. Entonces, ver toda a familia, ao final é como un auto-homenaxe pola parte boa, e ver que todo vai así, e logo mirar a xente que non é o mesmo que nun festi, esas 800 persoas están vendo a banda só. Iso é fermoso. É un premio de traballo, que toda esa xente te está agradecendo todo o traballo que fixeche durante un tempo, sabes? Eu, de feito, tío, que o faláramos, eu creo que o comentara. Claro, unha cousa, eu teño ido a bolos a Capitol. Xa non vou a entrar nos falsos sold outs, tío, que se están vendendo, que é de puta coña, sabes? Que 400 persoas na Capitol non é sold out. 400 e 350 regaladas. Claro, bueno, eso é... Que, oye, cada un fai o que quere que as entradas, pero non me vendas películas. Sendo vos unha banda que sodes moi reais e é o que transmitides, non sentides que se está vendendo ese éxito cando realmente é unha mentira? E sobre todo estamos nun caldo de cultivo sobre todo dun ecosistema que está baseando as cousas en fume e en mentiras. Totalmente. É un espello tamén do tema das redes. Non estamos sabendo diferenciar unha red social da vida real. Estamos xuntando todo. E moita xente está entrando no xogo da mentira, que é pois o que falábamos, porque fora de cámaras falamos aí un pouco disto. Os sold outs, por exemplo. É moi contraproducente, ao meu parecer, estar autoenganándote e enganando a xente, porque así imos mal. Tú non tes por que facer sold out, tío, non vai así, sabes? É o que di Rodri, aparte, iso é fume. Non puro fume. Eso é o mismo que compra bots para ter reproduccións. Es la misma mierda. Al final, ¿de qué che vale? Tengo 1 millón de reproducciones, pero si sabes que son mentiras. Claro. Tú te acuestas tranquilo dicindo... Porque creen que o Festival de Tours nos vai a chamar porque tienen 10.000 oyentes, basan pero non o é seu verdad. éxito no que opinan os demais do seu éxito. É que realmente, que é o éxito? Claro, esa é a movida. Sabes? Para ti facer sabes, para a tua min propia é canción e estar contento con ela. Tranquilo todas as noites. Para min iso é o éxito. Sabes? Estar contento contigo mesmo, de decir, creo que fixen ben as cousas. A veces a cagas, recapacitas e aprendes. Pero para min, polo menos, iso é o éxito. E esta movida a nivel musical que se está vendendo de máis likes, sold outs, que son mentira, e que aparte que é unha movida, que despois as salas non están cheas. E cantos artistas hai que teñen un montón de reproduccións pero logo non fan directos porque saben que Por exemplo, non enchen nin 100, ¿Sabes o que me sabes? fode desta movida? Que ao final que nos arrastra un pouco, tío, porque ti subes despois unha Sí, canción e non bueno, tiene claro, e non métete presión tiene nesa los movida. likes, ou te falta un mes para vender la sala e non a vendes e estás tú rayado, tío, e dis, buah, tío, pero si me vou 4 anos atrás. O mercado se basa en Estas números, cantidades tío. de las que estamos hablando era de locos. E ahora xa como todo o mundo aí la presión de venga, sold out en 15 minutos, non sei. Vamos a calmarnos, tío. O mundo real non funciona así. Un sold out en media hora te lo hacen 3 grupos aquí. Claro, tío. E ya está, a punto, se acabó. 3 grupos de 500 que hai neste país, sabes? Entón,
O resto, os outros 497, por favor, que deixen de vender gilipolleces, que non nos as cuelan, tío, sabes? Non a colan e ao final o meu parecer é contraproducente para todos e para todas. Os demais. Estás jodendo todo, tío. Ao final nos queixamos de que nos minten e ti estás mentindo. Sabes que... Pero, por exemplo, non somos moi rayados para iso, como rollo de non facemos un bis ni mamonadas destas, porque tamén consideramos de que é mentira a peña. Sabes, se tú sabes un esteario e de 20 cancións a la 15 dices chao, me marcho, sabendo que tes 5 detrás, fuá, tío, unha puta vida fixen iso, nin o farei. Unha performance. Porque, claro, é mentirle a peña, é rollo, venga... Xa non se fai eso, non? Eu creo que eso xa non o fai nadie, o sí? A peña sigue facendo esa movida. Eu penso que sí. Eu penso que sí. Ou a poucos concertos. E é cacahuete para los monos, tío, continuamente, veña. É así, é un puto circo todo. É un puto circo e non somos conscientes de que é ridículo e é chungo, tío. E mal. Non hai que facer sold out sempre. O falábamos fora de cámaras. Nos tocamos en Barcelona. Viñeron 70, 80 personas. É a hostia, estamos tocando en Barcelona. Un grupo que rapeábamos na puta rúa todo o tempo. É brutal. Podemos ir a Barcelona nunha furgo pagada, pagarnos comida, viaxe, estancia, estar con peña. Tío, non fai falta ir e vender la pantomima todo puto tempo de vídeo pa aquí, vídeo pa allá e toda esa puta mierda. E o que compensa, joder, que esas 70 persoas estaban a full e se sabían os temas a full, sabes? Tío. Prefiro eso, eu non sei vos, pero prefiro eso que 300 así. Que pesadilla, tío. Esperando polo tema que Eso, empezou tío. a funcionar en TikTok, Eso, tío. pero Dame- non polo tema, sino simplemente pola frase que Claro. realmente E coñecen, poder porque captalo co móvil. Dame 100 que veñan de corazón antes que 1000. Sabes unha movida guapa que fliparan o Cace e o Har cando fora o da Capitol? Nada máis rematar, me veñen e me din tío, que puta sorte tendes? E eu, guau, que pa... Non estaba la peña con los móviles. Eles están acostumbrados a esa Sabes? movida. claro. Que eles están, e jode moito, porque che din, tío, que parece que non estiveran disfrutando do bolo. Eso, tener el check de estuve aquí, e todo o concerto co móvil. E eles flipaban de decir, que a peña, sí, podes ver algunha cámara, te graban, claro, pero a peña estaba vendo o concerto. Sabes, non estaba cunha puta pantalla aquí vendo o concerto a través dunha pantalla. E eso é a hostia. Tío, vender 100 entradas es la Son hostia. 100 personas que Es están la pondo hostia, pasta tío. por verte. É que é unha puta fumada. Pero tío. hai unha obsesión, tío, de algunha peña de... Tío, sei que acabas de regalar 500 entradas porque le llega un email a todo el mundo. Non me vendas mañán que vendiches un sold out. Sabes, é que... Por Os que que pasa estamos esta no mierda? mundillo, por desgracia, Sabémolas porque a veces todas, non me sí, gustaría y- estar neste circuito e enterarme moitas cousas. Sí, claro, por supuesto. E flipa, sabes, que hai movidas que non mola, tío. Que eu non sei como a peña durme tranquila, joder, despois de X rollos. Pero bueno, Pero bueno, o que che iba a decir, Eso. o que rugía esa puta sala. Eu cada vez que me quitaba o Inier, Buah. Unha iso puta era un locura, inferno, tío. E tú estuveches ali, polo menos a sensación que tiña Era eu, brutal. No, era, era. quitarme e decir, buah, E en que todo momento, Qué o sea, non locura, un momento aí que ¿sabes? dices, no, a peña estuvo en todo momento focalizadísima 2 e horas, entregadísima. 6 horas Claro, de claro, bolo, entregadísima, sabes, que un pouco como tamén o culmen do fenómeno Rebelión do Inframundo, ¿no? Sí. Chegar a unha sala tan difícil ás veces e sobre todo tan capada para alguén como a vos, Sí. chegar ali en chela e ainda por arriba que se veña abaixo. Sí, tío, aparte que grupos de Vigo, poucos grupos, estivera Fillas, cando presentaron o primer traballo, Van a Fónica agora. e agora vai a Está a Fónica, Fónica, pero claro. realmente grupos de Vigo que a min me veña a cabeza que dixeran en Vigo temos moito rollo de presentar na Master, que foran a facer, neste caso, a despedida de disco a Capitol, non me ven á cabeza, te digo que estar máis no rollo, igual che ven, pero de Vigo, do que é o sur, non me sona. E o que decía Cris antes, tío, que o que mola é que o vir de final de xira íamos volando. Tiñamos os temas moi sobrados. Entón, Moito cando cubatilla ti do cando estás no Marquei, escenario e non pensas en absolutamente Claro, nada claro, máis é que que en foi disfrutar. disfrutar, É que non hai pensas. nervios aí, claro, non é pensas, vamos tío. a ir a este tema, hai Esos nervios, tes pero- máis atención Non que tes que os pensar, nervios, sí, ¿no? correcto. Non tens que pensar que día seguinte electro o que toco na segunda Sí. parte. Entón, cando non piensas, gozas. Os principios de xira, Son complicados sempre. No, cando os normal, principios de é xira normal, pensas vamos. moitas cousas. E cando pensas polo xeral, É que é como facer o amor, ti.
Pensas mal, tío. Eso Tens que es, fluir. Ao final é o mismo, non? Que se vos pasou pola cabeza ese día ao ver a tantísima peña Buah, tío, reventar eu a agora Capitol? mismo se me puso a nuca. Non sei, eu, por exemplo, ver ao meu pai ali mirando o percal que estábamos montando, rollo, vale, tío. Que che dixo rematar? Xa era hora, fillo, de que fixeras algo guapo. Un puto xenio. Mira, o seu pai, tío, o día que o coñecín fai 15 anos, o seu pai é mariñeiro e viu ali o estudio, que ainda temos ese estudio, e falando con él tal, me di, ¿sabes qué, tío? Yo trabajé en el mar siempre, me acabo de jubilar y le prometí a mis hijos que iba a ir a todos los conciertos que hicieran y que me perdí. E ata que agora xa está máis maior e tal e non pode vir a todos, pero O cumpliu, todos os putos bolos. Puto crack, tío. Que forte. Sí. Maravilla. Eu ese día, a verdade, no que pensaba era en vos, Estaba aí atrás e decía, estos cabrones se la merecen, sabes? Porque eu subíme en un barco que xa iba rapidito, sabes? Era un transatlántico, Pero ¿no? estaba aí coa guitarra e vía a estos gozar e tal, e vía a estos emocionarse porque xa os coñezo. E Malvares parece un tío moi estoico, pero tamén se emociona. Bailando bachata, pero se emociona. Con Paul, bueno, estamos aí na liña de atrás e tal, e eu vía estes dous, e joder, para mí era moi emocionante por eles, porque son os meus amigos, joder, sabes? E era hostia. É que aparte foi unha movida, porque eu penso agora, e máis que a despedida de Amor ou Barbarie, foi como un recopilatorio de moitos temas, de moitos discos. Foi moi emotivo, Sí. moi emotivo. Sí, Buah, foi a hostia. Rebelión agora mesmo é isto porque antes houbo todo Claro, isto, non? correcto. Un pouco ese concerto. Dios, quiero tocar, tío. Eu teño moitas ganas tamén, tío. Malvares, ti como viviches ese día? Eu creo que o que me pasou foi que en anteriores xiras pechábamos en Vigo, non? Pode ser, Sí. non? Vigo é a nosa casa, é a cidade que máis amo do mundo. Mais penso que o feito de pechar en Compostela, o que decían de Lora, un dos nosos managers, de que lle entrou na cabeza, non, temos que ir a Capitol, ten que ser Compostela e tal, é un cambio moi grande porque, polo menos para min é moi especial, porque é a capital do meu país, estiven ali vivendo 2 anos, eu síntome, non sei, Compostela sinto a miña e sinto a de todos. Pareceme moi importante que xente que poida vir da Mariña ou incluso que veu xente do Navia, xente de todas as comarcas do país que se xunta ali, non? É un cambio, para mí é un cambio importante porque como pechar en Vigo, vale, pechamos na nosa casa, está super ben, é maravilloso, mas Compostela é outra movida, non sei, é moi especial. Eu a noite anterior, tío, estaba rollo... Buah, deseando, sabes a movida? Non estaba con medo, estaba desexando con que chegue ansiedade. mañán xa, por favor. Sí, sí. Quero que chegue mañán xa, necesito que chegue mañán, sabes? Moi guai, eu non sei ti como viviches. Pues igual, tío. Eso. Con unha ansiedade de día anterior de, sabes? O sea, hasta antes de sair, sabes? De ese rollo de hai que sair xa, sabes? E sair e ver a miña nai que estaba en primeira fila, Sí, dándolo, chorando como unha magdalena, sabes? É como, Pero hostia, nervios non, verdade? Non, tío. No, O sea, é o que di Cris. era como... Era máis ansia. Ansia, estrés hai que sair ali, a xogar, cando foron as sabes? probas, porque ao final vi moita xente a cantar e hubo aí un momento de estrés, pero de que non daban Sí. as horas, pero sí que nervios era, veña, xa, va. Sí, o nervio típico de que todo funcione cando empeza a música, pero en canto claro. todo funcione, estos se ponen a rapear e como... Que aparte do que Vamos a sabe primeiro gozarla. aí só, sabes? E que despois xa non é un concerto para vos, sino tamén para vos a xente. Claro. O que contades, no? As vosas familias estaban realmente emocionadas ese día, no? Era orgullo, tío. Sí, sí. Ese foi igual o comezo de Igual foi un orgullo. pouco ese... No, pero tamén penso un rollo que nos deu todos estos anos é que moita da xente que nos ven a ver é parte da familia. Sí, claro. Entra como non sei como chamalo, sabes? Como un... Que somos o mesmo aí, tío. Claro, serase un rollo familiar de comunidade Sí. e iso é brutal. Sabes o que sinto eu, tío? Que o público de Rebelión está moi orgulloso de ser público de Rebelión, sabes? O sea, son hooligans, tío, sabes? É como, eu son de Rebelión, non é o típico público que escoita... Sabes por que creo que é, tío? Porque nós nos partiríamos a cara por esa persona de abaixo e esa persona de abaixo por nós. E eu creo que iso, ao final,
ser esa simbiose, E tío. por non venderte nunca e manter un discurso toda a puta vida. A xente identifica se non lle fallaches, non hai máis. Aí está a movida de ti podes ter vínculos pasaseiros a facer un vínculo Que es forte. Que correcto. esos son os que o pasa o tempo e mantéñense. Pero eu creo que ademais iso é como orgullo dunha banda, ¿no? O sea, xa poder claro, chegar e tío. dicir, tío, esa peña de ali abaixo Eso é o top, tío. vaise partir os cornos por min, está orgullosa de min e eu estou orgullosa desa Tío, que outro xente. día tocamos en partido Barcelona. por eles y por Outro elas, día ¿sabes? tocamos en Barcelona e hubo 2-3 rapaces que veñen a todos os bolos que se cogieron un avión e nos foron a ver a Barcelona. ¿Sabes? Iso é a hostia. E eso tú estás loco, tío. Eu non fago eso por ningún grupo da miña vida, por ningún. E cando ves aí a 2-3 locos maravillosos, ou locas, e te aparecen ali e dis, tío, é parte da súa vida a rebelión. Se non ves a Barcelona e a Bilbao e a Madrid, e a, sabes? Entón, pues, la polla.